Este libro titúlase A Biblioteca Galáctica contra a IA Fantástica. Este libro está escrito pola conmemoración do 75 aniversario da Editorial Galaxia, unha das editoriales de literatura galega máis importantes en Galicia. Neste libro fálase do propio libro, facendo un formato dun conto dentro dun conto. Nun edificio dunha vila imaxinaria, Ataulfo, un rato de biblioteca, está moi preocupado e ansioso porque ese mesmo día vai ser a inauguración da súa biblioteca nova. El e máis xente intentan evitar os problemas do profesor Smith, un científico imaxinario dos libros moi malvado que intenta cambiar as historias dos libros. Neste libro tamén falase de outros libros da mesma editorial.